Para levar a cabo a clonación, dixemos que necesitábamos os vectores de clonación, que serían o vehículo que leva o ADN que nos interesa dende o doante ao receptor. Entón, para incorporar o xene ou fragmentos de ADN que se queren clonar no hospedador, utilízanse vectores de clonación. Son moléculas de ADN capaces de transportar ADN extraño e replicarse dentro do organismo hospedador. Hai diferentes tipos de vectores de clonación e os máis utilizados en procariotas serían os plásmidos, que sabimos que eran as pequenas moléculas de ADN bicatenario, case sempre circular, que teñen bacterias e lévedos e se replican con independencia do cromosoma da célula ou se integra no cromosoma da célula, a súa replicación depende deste cromosoma. E aplicacións poden ser usados como vectores para introducir xenes en bacterias ou en outros organismos. Entón, introducimos os xenes así no organismo hospedador para que se produzan as proteínas codificadas por esos xenes. E, por exemplo, así se obteñen industrialmente proteínas como a insulina ou a hormona do crecemento. Outro vector de clonación que se utiliza serían os virus bacteriófagos ou tamén chamados fagos, que son os virus que infectan bacterias. Estos fagos se poden manipular de modo que podemos eliminarlle unha parte do seu ADN e introducir o ADN que a nos interesa. E cando infectan unha bacteria, introducen nela o ADN deles, que leva o ADN que a nos interesa, e cando se multiplícanse tamén esa secuencia inserida. E o terceiro tipo de vector de clonación serían os cósmidos, que son uns vectores híbridos entre os plásmidos, que sabimos antes, e os fagos. Vectores de clonación para eucariotas serían diferentes. Aquí nos explica que o Agrobacterium tumefaciens é unha bacteria común do chan que infecta as plantas. Elles produce un tumor que se denomina agalla de coroa. Aquí temos imaxes da agalla de coroa. Ves aquí. Bueno. Entón, investigando sobre este tumor, chegaron á conclusión, se descubriu que a causa desta agalla non é a bacteria en sí, senón é un plásmido que ten esta bacteria e é relativamente grande. Hai unha parte do plásmido que se coñece como T, inductor do tumor inductor, se integra no ADN da célula vegetal hospedadora. Entón, provoca este tumor. E hoxe en día se utilizan este plásmido T modificando os xenes de interese para modificar os vegetais. É dicir que, como este plásmido se integra no ADN dunha célula vegetal hospedadora, a este plásmido lle introducimos os xenes que a nos interesa introducir nun vegetal hospedador e a bacteria infecta ao vegetal, pero esta bacteria leva o plásmido coa información que a nos interesa. Entón, esa información se vai a introducir no vegetal e modificar a xenética do vegetal. Entón, así, de forma natural, podemos levar a cabo unha manipulación. O segundo tipo de técnica empregada na manipulación xenética, dentre as máis utilizadas, é a clonación do ADN. E a clonación do ADN consiste en realizar múltiples copias dun xene ou dun fragmento de ADN no interior dun organismo hospedador. Podemos clonar xenes in vivo ou in vitro. Para clonar xenes in vitro, é dicir, no laboratorio, recórrese á técnica PCR, que veremos a continuación en que consiste. E se fai a clonación in vivo, é dicir, co individuo hospedador vivo, recórrese
a utilización de vectores de clonación, como por exemplo os plásmidos, que os acabamos de ver, e as células hóspede, como por exemplo as bacterias. Tamén isto xa o dixemos que para obter fragmentos de ADN, os fragmentos que a nos interesa, utilizaríamos as enzimas de restricción. Teríamos unha mostra de ADN donde estaría a información que nos queremos, pero nós non queremos toda a información, senón unha parte, non? Non todo o ADN. Entón, utilizaríamos a enzima de restricción que corta a parte que a nos interesa para así obter ese anaco de ADN. E despois, para separar os fragmentos obtidos, utilizaríamos unha técnica que se denomina electroforese, que é a migración en xel nun campo eléctrico. Entón, vamos a ver aquí en que consiste. Para a electroforese precisase un xel no que se depositan os diferentes anacos de ADN que xa temos cortados gracias ás enzimas de restricción. Se añaden a ese xel e despois ese aparato onde se realiza a electroforese se conecta á corrente eléctrica. Estos anacos de ADN comezan a avanzar, desplazándose máis canto máis pequenos sexan. E despois xa se poden extraer de forma separada. Aquí sería un aparato onde se realiza a electroforese, que temos, sería isto, e aquí depositaríamos as nosas mostras. E despois este aparato se conecta á corrente eléctrica, veis, aquí están depositando as mostras, se conecta á corrente eléctrica e entón as mostras se van separando e van a avanzar máis rápido canto máis pequeno sexa o anaco de ADN. Iría por aquí, movéndose as diferentes bandas, que serían os anacos de ADN. Vedes aquí. Se irían por aquí. Veríase algo así. Ou así. Serían os anacos de ADN. Despois de ter separados os anacos de ADN que cortaron as enzimas a enzima de restricción gracias á electroforese, pois cando queremos localizar un determinado segmento utilizaríamos sondas de hibridación. Estas sondas serían un anaco de ADN que se fabrica no laboratorio, monocatenario, e o marcamos radiactivamente. E ten que ser unha copia complementaria do fragmento de ADN que nós queremos localizar. Entón, cando se xuntarían as ondas con os anacos de ADN, e onde se una esa sonda, esa sonda se unirá co fragmento de ADN que a nós nos interesa, porque é copia complementaria, formaría xa así a doble cadea de ADN, e poderíamos detectar esa radioactividade e así xa saber onde está localizado ese fragmento de ADN. Aquí veríamos un exemplo de, sería para que vexades en que consiste as ondas de hibridación. Sería, aquí é un caso diferente, temos esta bacteria e o que facemos é liberar o ARN e despois utilizan sondas de ADN marcados con iodo radiactivo que se unen ao ARN libre e despois aquí poderían detectar así ese ARN que nós queremos localizar. E o aparato que utilizan para detectar
a radiación e saber onde está así esa sonda de hibridación se chama luminómetro. Aquí vedes outro exemplo que utilizan a sonda de ADN marcada cunha molécula fluorescente. Entón aquí despois son capaces de detectar onde está colocada esa sonda de ADN. A terceira técnica empregada na manipulación xenética sería a PCR ou reacción en cadea da polimerasa. O ADN in vitro hoxe en día se replica gracias a esta técnica. É unha técnica que replica fragmentos de ADN a moita maior velocidade que a célula, por medio dunha reacción en cadea das polimerasas, a partir de secuencias de ADN coñecido, é dicir, que collemos ADN que nós queremos replicar e gracias a esta técnica conseguimos moitos fragmentos iguais. Esta técnica se utiliza, por exemplo, para diagnóstico precoz ou prenatal de enfermidades conxénitas, para medicina forense, etc. Ten moitas aplicacións, non? Por que se utiliza esta técnica? Porque son traballos para os que necesitamos moita cantidade de ADN e temos unha mostra moi pequena. Por exemplo, en medicina forense, se encontramos un pelo ou un trociño de unha camiseta manchada cun pouco de sangue, pois temos que multiplicar ese ADN que conseguimos para así poder detectar quen é por exemplo, o culpable dun asesinato. Para levar a cabo a técnica de reacción en cadea da polimerasa ou PCR necesitaríamos a mostra de ADN que queremos amplificar, unha pequena secuencia de nucleótidos de cadea sinxela que fai de cebador. Todo isto vamos a ver agora nun debuxo. Unha fonte de calor, a ADN polimerasa, que é unha enzima que é resistente ao calor, entón temos que coller a Taq polimerasa, e unha cantidade adecuada de nucleótidos para formar así as novas febras de ADN. O proceso da PCR se desenvolve por ciclos e en cada un deles, en cada ciclo, van a dar lugar 3 etapas. A primeira etapa sería a chamada desnaturalización, que sería que vamos a quentar os produtos reaccionantes, é dicir, o ADN mostra, a ADN polimerasa, a pequena secuencia de nucleótidos que vai a ser o cebador e estos nucleótidos que van a formar as novas febras de ADN. Entón, ao quentar o ADN, o vamos a desnaturalizar. E cada unha das cadeas deste ADN vai a servir de cadea molde para sintetizar unha cadea complementaria. Entón, temos aquí a mostra de ADN, a secuencia de nucleótidos e, primeira fase, dixemos que era a desnaturalización, que conseguimos así separar as dúas cadeas de ADN, unha para aquí e outra para aquí. A segunda fase dentro do primeiro ciclo sería a hibridación, que consiste en que esta mestura se vai a refriar, porque dixemos que antes a quentamos, non? Cando se refría esta mestura, xa se vai a poder engadir os cebadores e unirse a cada un dos extremos das febras de ADN que se separaron na etapa anterior. Vemos que tiñamos os cebadores e estos cebadores se van a añadir nos extremos das cadeas de ADN. E a terceira fase que ten lugar sería a extensión, que sería que se forman dúas novas febras de ADN grazas á acción da Taq polimerasa, que vai agregando nucleótidos no extremo 3' do cebador. Que falta unha R. Entón, aquí, a Taq polimerasa vai engadindo nucleótidos para formar así a doble cadea en dirección, engade
no lado 3' vai crecendo hacia o 5'. Vedes? E así creamos as novas cadeas do ADN. E ao final do primeiro ciclo se obteñen dúas moléculas de ADN que se van a someter a un novo ciclo. Entón, ao rematar este ciclo temos unha cadea, dúas cadeas. Estas se someten a outro ciclo e obtemos outras dúas cadeas. E por aquí outras dúas cadeas. E que se someten a cada unha delas a outro ciclo e a partir de cada unha delas obtemos outras dúas cadeas. Entón, primeiro obtemos dúas cadeas, logo 4, logo 8 e así sucesivamente ata conseguir o número de copias de ADN que necesitamos. Esta técnica de manipulación xenética, a PCR, foi desenvolvida en 1983 e tivo un gran impacto na investigación biolóxica porque é unha maneira rápida de crear moitas copias de ADN iguais, non? Aplicacións. Pois o ADN que se amplifica pode proceder de moitas fontes diferentes. Por exemplo, de fragmentos de ADN antigos. Por exemplo, amplificouse o ADN dun mamut lanudo conxelado que viviu 40.000 anos. Entón, se conseguiron algunha célula deste mamut, un mamut lanudo conxelado teñen células por lo que sexa, non? Nun gran bloque de xeo e para poder investigar sobre ele necesitan moito ADN, pero consiguen moi pouco, entón poden amplificalo e así poder estudialo. Ou o exemplo que dixen antes, na escena dun crime, consiguen moi poucas células de ADN, entón aí, moi poucas células que, claro, conteñen cada unha delas ADN, entón moi pouca cantidade de ADN. Entón poden amplificalo e así poder estudialo ben. Tamén, cando estás embarazada e tes un bebé na barriga, no vientre, ás veces, se queres saber se ten algún tipo de anomalía xenética, algún trastorno xenético, entón poden extraer parte das células do bebé gracias a unha técnica chamada amniocentese, que sería unha agulla que atravesa o útero e chega ao cordón umbilical do bebé, o líquido amniótico, e ali colle células. Ou agora tamén se sabe que hai células do bebé no sangue da nai, entón poden, cunha mostra de sangue da nai, poden facer estudo do ADN do bebé e ver, por exemplo, se ten síndrome de Down ou algunha outra enfermidade xenética, non? Pero consiguen moi pouco ADN, entón teno que amplificar gracias a PCR. E tamén se pode utilizar ADN de xenes virais que se obtén de células infectadas con virus difíciles de detectar, por exemplo, o VIH. Pois collería algunha célula do enfermo ou do que se sospeita que está enfermo e se ampliaría para poder estudalo. E a última técnica que imos ver de manipulación xenética sería a secuenciación do ADN, que dixemos que era a técnica que se utiliza para coñecer todos os nucleótidos do xenoma dun organismo. É un dos métodos máis utilizados para a secuenciación do ADN é o método de Soxy de Sanger, ou tamén chamado método de determinación da cadea para a secuenciación do ADN. Para levar a cabo esta técnica necesitamos o fragmento de ADN que se quere secuenciar, un cebador ou primer formado por un corto número de nucleótidos complementarios aos situados no extremo 3' da cadea de ADN, un ADN polimerasa, os 4 desoxirribonucleótidos e os 4 didesoxirribonucleótidos que están marcados cunha molécula fluorescente específica para cada un deles. Entón aquí temos as cadeas molde de ADN, o cebador, ADN polimerasa, os desoxirribonucleótidos e os didesoxirribonucleótidos.
Antes de levar a cabo esta técnica, previamente clonaríamos o ADN que se quere secuenciar para ter así unha grande cantidade de fragmentos. E despois vamos a levar a cabo os seguintes pasos. Primeiro, vamos a desnaturalizar o ADN que se quere secuenciar e así separar a doble cadea para obter cadeas simples. Estas cadeas simples se van a incubar nun tubo de ensaio co resto dos materiais. Posteriormente vamos a mesturar todos os componentes da reacción, que eran esas cadeas simples de ADN, cebador, ADN polimerasa, desoxirribonucleótidos e didesoxirribonucleótidos. Entón así se van a formar, pues aquí temos o ADN molde, entón así se van a formar novas cadeas de ADN que se van a utilizar como molde, quero dicir que se van a partir das cadeas molde, vamos a sintetizar novas cadeas de ADN. E ao final vamos a obter unha mistura de cadeas de ADN de longitudes variadas, que levan no seu extremo 5' algúns dos nucleótidos marcados coa molécula fluorescente. Aquí os vedes. Posteriormente vamos a separar as cadeas marcadas cando esta mestura vai atravesar un xel de poliacrilamida nun tubo capilar. As cadeas máis curtas son as que se van a mover con maior rapidez, como vimos antes cando expliquen a electroforese. E logo un detector de fluorescencia vai a rexistrar a cor de cada unha destas marcas fluorescentes a medida que o ADN vai pasando por aquí. Entón vamos a obter un espectrograma, que aquí non se ve, así. Un espectrograma que sae da impresora cun ordenador, o espectrograma, que ao lelo de abaixo cara arriba danos a secuencia de bases complementaria á cadea molde. Entón isto nos permite secuenciar fragmentos de ADN de ata 800 pares de bases a unha velocidade de 450 bases hora. É dicir que vamos a coñecer cada hora 450 nucleótidos que forman esa cadea de ADN.